Parte médico. Bueno, Santi baixa polo esguince de tobillo do outro día en Arenteiro. Vamos a esperar mañán a Diego Rey. Adestrou onte co grupo, hoxe xa fixo todo o adestramento, a ver mañán como entrena, o que din os servicios médicos, e a partir de aí pois decidiremos se se pode contar con el ou non. Son os dous que teñen algún tipo de problema a nivel físico. E por lo demais, lógico, entre os que se quedan fora, supoño que Primo xa seguro, non? Nos temas traxetos. Sí, sí. Xa temos claro que non vamos a arriscar, que vai a quedar fora para entrar nesa fase limpio. O resto, pois, bueno, chegamos a este momento con xente con 3 tarxetas que non pasaría nada de ver cartón. Bueno, nestes últimos partidos estábamos vendo que había igual 5 ou 6 cambios dun partido para outro, non sei esta xornada se incluso teremos máis ou... Bueno, seguimos na línea. Primeiro por baixas que son obligadas e segundo pola línea continuista. O que queremos é que chegado pois a semana que ven, o rival que temos que nos toque en función do tipo de partido ou de partidos que queiramos facer, pois temos que ter a todo o mundo a tope. Por lo tanto, vamos a seguir rotando, a seguir dando minutos para que todo o mundo chegue ao máximo nivel a este partido. Dos 20 faltaría por debutar Víctor Eteirúa. Pode ser posible que teña minutos? Que teñen un problema ou teñen un hándicap, en este caso que Iruga está expulsado co juvenil a semana pasada, e ainda por riba pois o juvenil ten un final de liga importante e non vamos a arriscar que teñan algún tipo de problema con nós para perjudicar o equipo juvenil. Falábamos das tarxetas, dos xogadores, pero bueno, tamén no banquillo vai haber que ter cuidado, porque xa co historial que hai de expulsións, tamén tanto ten que calquera dos corpo tónico. Non debería ser un partido para volverse todo, non debería. Non creo que haxa problema, nin o vai haber. Bueno, do choco que esperas? Bueno, pois eu coido que vai a ser un partido, evidentemente non ca mellor con 3 puntos vitais en xogo, pero sí que o choco vai a vir a San Lázaro, acaba a Liga esta temporada no estadio de San Lázaro, poderá deixar a imaxe, supoño que virán a facer un partido igual de aguerrido, igual de serio que se fora outro, sin tampouco volverse todos. E, bueno, no Compostela, sei un pouco tedes o objetivo de chegar a 79 puntos e ser un dos mellores campións de... Sí, sin dúda. Nos o que queremos, xa non solo para seguir cosechando récords ou números importantes na historia do clube, sino para chegar a ese seguinte partido de campeóns de playoff, pois con boas sensacións, non é o mismo chegar con victoria ou dando unha boa imaxe, facendo as cousas que queremos, que tendo outro tipo de resultado, ainda que vamos a utilizar o partido para ir probando cousiñas. Rival, te da igual cualquiera, con cualquier... Vamos a esperar a lunes, ya dijimos que... Xa hai varios clasificados, pero poden entrar 4 ou 5 máis, non? Sí, a verdade é que hai que mirar, porque incluso na zona de Madrid está aí o Rayo Vallecano, na zona de Canarias creo que está por aí tamén o Las Palmas. Bueno, vamos a esperar. Nos dicimos que non queremos o filiais porque son equipos semellantes ao noso, de xente xoven, que chegan ao final de tempada a moi bo ritmo físico, que ainda por riba teñen a capacidade, son filiais, os filiais que hai son filiais de equipos de primeira, segunda división, con moito potencial, que seguro que teñen xogadores de moito nivel, e sobre todo porque nos esperamos, igual que na liga regular, que San Lázaro que sea un punto importante ao noso favor. Aquí se toca un filial ou un equipo que teña un campo das dimensións e da superficie que nós temos, pois é mellor non vai a ser ou non vamos a poder utilizar o noso campo como un
factor importante. Hai un que non perdeu toda a Liga, que marcou 100 e pico goles, igual non é referencia para decir que é o mellor equipo da categoría, non? Bueno, o que está claro é que dicimos sempre, gañar unha Liga é dificilísimo, calquera dos 18 primeiros que estamos aí, pois somos osos duros, pero, bueno, claro, no momento en que sala o rival, en que xa estamos vendo ou intentando recopilar certa información do que poda haber por aí, o primeiro que hai que mirar son os números e analizar un pouquiño, a ver como se deron, ou como se deu, ou como conseguiron esa victoria, esa primeira posición. A partir de aí, pois analizaremos un pouquiño máis. O que seguro que vamos a facer é o lunes, pois, no momento en que sepamos, temos pois 24 horas para conseguir a máxima información do equipo rival, para intentar diseccionar e sacar as cousas que creemos que poden ser interesantes para dicirle aos xogadores e para traballar, e a partir de aí preparar os partidos. Filiales non, e tamén, me imagino que terás grupos que non te apetecen moito, non? Bueno, Barcelona... Claro, en zona de Barcelona ou Cataluña está o Español, que xa é un filial, despois zona de pois, por exemplo, Asturias está o Oviedo B, bueno, o que por historia son as comunidades máis potentes, pois dá casualidade que hai filial ou que hai equipos potentes en Madrid. A día de hoxe pois está o Inter, pero que está a un punto, creo, o Rayo Vallecano B. E o Getafe B, aí van, e poden os tres, correcto. os tres. Vais a decidir... Como xoga o Getafe raro, me parece. Sí, vais a decidir este fin de semana. Entonces, xa che digo, xa temos información de varios equipos, partidos recopilados e demais, pero hasta lunes non nos vamos a poñer a estudiarlos a fondo. Entre preferencias, norte, sur, polo tema dos campos, Bueno, a incluso zona Canarias, sur, Canarias suelen ser campos sintéticos e suelen ser, a temperatura e os horarios que suelen poñer de mediodía, pois seguro que son incómodos para nós, pero adiantarse, sobre todo tamén despois o tema de desplazamento, en función de onde che toque, non é o mismo viaxar ou ter a posibilidade de viaxar en medios de transporte máis rápidos que en autobús, con todo o que eso significa. Moi ben.